A maior feira científica de Galicia arranca a súa primeira xornada baixo o lema de Neurociencia e Saúde Mental, un tema que implica o conxunto da poboación desde unha perspectiva que pretende achegar a ciencia e a tecnoloxía aos máis pequenos dun xeito práctico e divertido. Nesta ocasión, o certame dirixido ao alumno de primaria, educación especial, secundaria, formación profesional e bacharelato cumpre 20 anos de ciencia e innovación. Durante 3 días, os rapaces de toda a comunidade autónoma, así como doutros puntos do país, como País Vasco, Cataluña, Andalucía ou Canarias, van participar nas múltiples actividades organizadas pola feira e presentarán os seus proxectos que, como cada ano, competirán por un gran premio final, o que optan 115 traballos. Desde os seus primeiros pasos, Galiciencia ven de recibir a máis de 46.000 visitantes que presentaron máis de 1.200 proxectos. Só nesta edición, na que tamén se pode participar en liña, vanse recibir a máis de 3.500 participantes que van explicar as súas propostas ao público visitante, ensinándolles os seus prototipos, experimentos e resultados. A feira contará tamén con actividades como obradoiros científicos, espectáculos de ciencia, concursos e ata un programa de radio que culminarán coa final do desafío científico Atrévete coa mente, unha proba na que alumnos de toda Galicia levan participando desde os últimos meses, resolvendo 3 retos que abren a porta a unha derradeira fase que será o vindeiro xoves en formato presencial.